visto. Atraco perfecto. Chegouche a póliza do seguro, Puscas. Sí, é que pon? Pon que che cubre por accidente, por incendio e por deceso ou morte. Ajá. Eso está ben, porque sempre che pode morrer un cliente por intoxicación, que non sería o primeiro. Tamén pon que che cubre por sustracción, ou seja, por roubo. ¡Ja! Esa sí que é boa. É que che van roubar aquí, payaso, a familia de nosiñas que está no bate. Cala a boca, mira, cala a boca. Vamos a ver, que entón se me rouban eu cobro. Home, claro. Pois pareceme boa cousa, eso. O que dis? Sistema este que é un pouco irracional, non? Como podes desexar que che rouben un zamorano kosovares para cobrar o seguro? Está sin sentido. Aquelo había que comentalo con alguén. Onde podería atopar eu alguén que soubese enganar? Que soubese facelo mal? Moncho, Puscas ten razón. O sistema hai que atacalo dende dentro. Non sei, vostede quere, don Anselmo? Completamente. Hai que controlar ata o máis mínimo detalle. Moncho, que necesitamos? Unha mesa ou unha xirafa. Non sei, é por dicir algo, Un cerebro. Un tipo intelixente capaz de organizar esa operación. E quen temos en Lameiro que reúne esas características? Un tipo intelixente que se faga respetar, un auténtico líder. Eu, Moncho, eu son ese home. E vos que sodes? A tropa, os soldados, os homes que ides seguir a ese líder, a ese ser intelixente. E así comezou a operación Atraco Perfecto. Escoitade, chavales, nos facemos o atraco. Puscas cobra o seguro. Despois nos devolvemos as cousas máis unha pequena comisión para o cerebro do asunto. É dicir, eu, poñamos, que sei, un 30%. Poñamos un 20, Un 40%. Veña, acepto. Este está É duro negociando vostede, Pero vostede cree que picáramos do seguro? Por favor, Lino, non hai problema ningún. Nos vamos a ser as testemunhas. Atende, para que a cousa sexa máis crible, tes que poñer unha cámara de seguridade. Xa está. De acordo? Rapaces, trae cousas caras para cobrar máis. Carallo, vese que está en todo, Falta un asunto. O atracador. Non é conveniente que nos involucremos no asunto. Precisamos alguén que sexa máis simple e manipulable que a vos. Alguén verdadeiramente pobre de espírito. Pois aquí en Lameiro non se me ocorre ninguén. Tranquilo, Moncho, está todo pensado. Atende ben, Kevin. É unha oportunidade para ti. Atracador de banco. Podes labrarte un futuro. Aproveita esta ocasión. A ver si eu entendí ben, don Anselmo. A ver, eu entro ali no bar, non? Entón digo, son un ladrón. Exacto. Pero eu non son un ladrón, claro. É que... Entón eu despois roubo todo e despois devolvo. Aí estás. Non? Sí, señor. Entendíchelo perfectamente. A que sí? Sí que eu entendí. Non, é que non entendí nada, don Anselmo, que... Calma, xa contaba con iso. Toma. Aquí tes unha colección de películas de cine coas mellores películas de atracos de toda a historia. Vale? Miras con atención e aprende delas. Vale. Kevin botou 2 días enteiros vendo as películas de atracos que lle prestou don Anselmo. Meteuse no papel de cheo. Que guapo, Kevin. É que sensual. Pareces Peggy and Clyde. Pero que faz vestido así, home? Que estou así porque... Facerme un futuro, mamá. Iso que estou Que facendo. tiñes que facer un par de buratos para ver algo, payaso. Burato. Ai, pois non o pensara. Pois vou facer. Mira unha cousa, papá. Podo coller a túa escopeta de caza e recortar os canós, como fan nas películas? Podes. Vale, pois vou seguir practicando, Veña. Tranquila. Cousas de Kevin estarán practicando po entroido de Berín, home. O lazo. Xa estábamos preparados e a cámara a todo meter. Todo preparado? Sí, estamos en hora. Pois atentos que iban.
atraco na de Puscas. Que medo, señor atracador, tranquilo. Que mala sorte tamén a miña, que hoxe que fixen case 10.000 euros de caixa e justo ten que ser hoxe o día do atraco. E nos damoslle todo o que temos de valor, de moito valor. Que experiencia tan terrorífica, e vai o meu anel de ouro e o meu reloxo de diamantes. Ala, ui, pois agora que xa está todo o que hai de valor aquí no bar, señor atracador, que pasa, non vai marchar ou que? Silencio! Aquí mando eu, Sí, o teléfono, dame o teléfono, xa, rápido, teléfono. Teléfono. Márcame aí o número da Garda Civil. Márcame o número da Garda Civil, estoy dicindo. Garda Civil, son un atracador, zona de Puscas. Sí, mira, quero un pasaporte novo para poder marchar a unha illa desierta, aquí con palmeras e cocoteros. E depois quero tamén un helicóptero para poder fuxir unha chea de billetes pequenos. Sen marcar, que nos coñecemos. Pero que dis, home? ¡Silencio! Vou colgar que si non localiza má chamada. Pero se xa lle dixe que estaba na de Puscas. Parece que xa temos aquí o típico listing. Onde te dirixía? Quen contaba? As películas de atracadores acababan todas con reféns. E el quedou con ese detalliño. A Garda Civil ao principio non lle fixo moito caso, pero a sétima chamada non lles quedou máis remedio que acudir. Era visto. Mellor será que te entregues. Pénsao ben, ainda non pasou nada. Claro que... Sabía que ia localizar a chamada. Ei, policía! Xa podedes ir traendo todo o que vos pedín, ou se non empeza a mandar en sobres as orellas da xente que está aquí dentro do bar. ¡Calar! Que non te vas a ir o primeiro. A ver, Kevin, xa está ben, Se está ben nada, calar, Quen ten aquí o mando? Quen ten aquí o mando? ¡Ves! Vas a aprender a respetarme. Un momento. Aquí fora hai alguén que quere falar contigo. Vai entrar. Falle caso, Kevin, falle caso. Kevin, queren que che convenza para que saes agora mesmo. Din que é o mellor para ti. Que calcara lles haría razón, pero eu non quero facelo. Sega ata o final, Kevin. Non te rendas. Persegue o teu soño. Grazas, Jessica. Fixemos a boa, chegou a romántica. Quera calar a boca, don Anselmo, Que sempre me pegas a mí, Mona! Porque é o típico rifén pringao que as leva sempre. Si o enemigo público número 1. Ou mellor ainda, o enemigo público número 0 que vai antes. Te todo o meu apoio. Grazas. Toma, aguántame isto, que... A este repate de... Non lle faz caso, Quietos todos! Aquí non se move ninguén! Jessica tamén viu as películas de atracos. Que tan influenciable é esta xuventude polo tema do mal. ¡Ey, policía! Non serviu de nada que mandaste a Jessica, porque ela está completamente enamorada de min. Imos ser unha parella de atracadores. Aquí fora hai outra persoa que quere falar contigo. Kevin, filliño, remata con isto dunha vez. Sal, que non che vai pasar nada. Ata unha vergonza, que vas rematar no cárcel e seguro que levas os calzos sucios. Ben, guerra psicolóxica. Mandar a miña nai. Boa xogada, amigos, boa xogada. Pero son eu o que manda aquí, así que vou dicir eu cando remata o xogo. Sai dunha vez, Kevin José, que se me está acabando a paciencia. Queres calar a boca, payasa? Queres calar? O que penses, serás a parvada, cala a boca, Mandasme calar ti a mí. Xa estás. Case mellor a forro pola violencia do Calí pasou, pero Elvira entrou feito unha furia. Era visto. Sí, amigo, sí. E así rematou esta peripecia do atraco perfecto e do secuestro do século. Sí, a cousa acabou mal para todos. A Puscas subironlle a póliza do seguro por vivir en zona perigosa. Elvira acabou no cuartel da Guardia Civil por intento de homicidio a Kevin. Acabou todo fatal, para todos. Bueno, para todos non, para Kevin non, Que o tipo, como non roubou nada, pasaron del. Que sorte tenme, home. Ainda por riba, levou o seu premio. Era visto. Ai... Que valente és, Kevin, meu chico perigoso. Meu Peggy and Clyde. Como me gustas de fora da lei. Ai...